Acercamos as liobas e os tempos de Castiñeiro, os arcos de Salgueiro e de Cerdeira Brava comenzaron a falar e empezaron a darnos información e nos dixeron algo así como que unha tarde de xuño de 1899 o avó Antonio, o mesmo nome e apelidos Coneto que nos vendeu a Cuba, casou cunha tal Dosinda Pérez da Casa do Lago de Santiago de Riba e sendo fillo de solteira recibiu do dono da Casa Valladares de Belesar, unha casa rica do lugar, unha dote composta por un alambique de cobre, para que pudera gañar a vida e a cuba dos arcos de madeira. A mãe de Antonio traballaba esporádicamente na Casa dos Valladares e con moita probabilidade, isto é unha teoría, Antonio era fillo natural, porque se nos trasladamos á realidade de hoxe en día, pois a ningún veciño se lle ocurriría regalarlle pola boda a outro veciño, sin máis relación ca veciñanza, pois unha casa e o coche. Sería algo que ocuparía as primeiras páxinas dos xornais. Pero ese dato nos leva ao outro, ao dato sociolóxico, a antropoloxía, a sociabilidade e o lecer que se daba fai 120 anos co Seiquina Ribeira do Miño. Claro, se era fillo natural, o pai natural, foi unha maneira esta de darlle un alambique, porque dándolle un alambique de cobre lle estaba dando unha profesión, e aparte lle daba unha cuba de 2.500 kilos. Entonces isto nos está remitindo a esa sociabilidade, a esa maneira de relacionarse, mesmamente á sexualidade da época, mesmamente á moral e á ética, que naqueles momentos era a que había no noso campo, que tiñan os nosos debaceiros. E desta maneira, deste xeito, é como a Cuba acabou na casa do Ramiro de Sequeiras, na parroquia de Campo Ramiro, e así é como tamén esta casa acabou por ser a do alambiqueiro e a do zoqueiro, a outra profesión do Antonio. Con isto, o que quero suliñar é que os elementos patrimoniais, máis alá desa primeira capa sensorial, están aportando toda unha fonte de datos, unha cantidade de información, que esa que vos decía antes, ese recheo que falta na documentación e nas estadísticas, e que é moi importante. Claro, unha información que a entrevista de unha persoa de 90 anos pode abstraer e pode concluir que fai 200 anos era así. Bueno, non exactamente, pero moi parecido, porque temos que darnos conta que no antigo réxime, séculos XVIII, XIX, finais do XVII, pois as cousas variaron moi pouquinho, realmente variaron casi nada, ata o mediados do século XX, que é cando ven a fenda da modernidade, o éxodo migratorio, etc. Aí si hai un cambio radical, pero outro, neses todos séculos, podemos estar falando dunha economía de autosubsistencia con moi pouquiñas variacións, prácticamente ningunas, non? A conclusión é que todos estes elementos patrimoniais nos están aportando moitísima información e que os nosos ollos, cando están diante do feito patrimonial, da manifestación da cultura popular e tradicional, o que nos temos que quedar é que hai varios niveles. O primeiro, ese sensorial, e logo o outro máis profundo, que require certamente pois o mellor máis esforzo, ou máis formación, ou máis sensibilidade, ou máis conciencia diante dese feito patrimonial para penetrar, para chegar a ese nivel de información. E xa, finalmente, a terceira pincelada, para que o patrimonio? Porque estamos a falar de patrimonio para aquí, patrimonio para lá, pero hai que dar un significado. E da que sexa recorrido vou intentar dar. Hai o valor, o patrimonio, por lo tanto, ten o valor intrínseco, que xa non nos vamos a referir a él, que é esa ligazón ca comunidade, que é eso que liga ao individuo ca sociedade, co seu territorio, co seu pasado e ca súa historia. E logo hai un valor extrínseco, que é o valor de uso, o valor de cambio ou intercambio, que tamén supón outra vertiente social moi importante. E o patrimonio, hoxe en día, se está revelando como un elemento clave para a dinamización socioeconómica e cultural.
un elemento cardinal da captación de visitantes ou, como dirían os axós, de clientes, que supoñen unha fonte de ingresos moi importante ou unha fonte, ou pode supoñelo, unha fonte de emprego. Ademais, os visitantes axudan a valorizar ese patrimonio. Na medida que nós estamos vendo que xente da fora ven e se queda parado e observando e admirado diante desa cuba con arcos de madeira e desa tecnoloxía popular, eso nos axuda a nós e nos está axudando a coller a autoestima, a darnos conta de que ese non era o camiño, aquel que nos levaba a cambiar este obxecto de madeira por un de plástico, PVC ou simplemente de contrachapado, non? Supón tamén un elemento primordial para loitar contra este despoboamento que aquí reflexamos nunha das centos de aldeas que están nunha situación calamitosa ao día de hoxe. E, ademais, a afluencia de persoas de outras culturas tamén ten un elemento cualitativo fundamental, posto que nos permiten intercambiar, vivificar o tecido social. E podíamos seguir así con moitísimos exemplos. Claro, pero para que isto se chegue a cumplir, teñese que dar unha serie de condicións. Hai que definir o modelo de turismo. Nós non podemos competir co turismo de praia e sol. Pero nos interesa o turismo de autobús, e cando digo de autobús é aquele que baixan 40 personas, están unha hora nun sitio, volven montar e se largan do lugar. É iso o modelo que nos interesa? Pois habría que facer un esforzo para definir, porque senón corremos o risco do que está pasando no Mediterráneo e que todos un pouco estades o día desa crisis ou esa quebra social frente ao fenómeno do turismo. Habría que, de alguna maneira, traballar en rede, que é fundamental para promocionar a Ribeira Sacra como un conxunto. De alguna maneira hai que salir do minifundismo social e psicolóxico no que moitas veces ainda seguimos inmersos. Hai que cambiar o chip de si a mí me vai ben, o lado que se arregle. E hai que cambiarlo por outro modelo. Se o volao lle vai ben, é moi probable que a mí tamén me vaya ben. Isto é fundamental para lograr despegar. A información e divulgación en conxunto, isto non excluye ou complementa, mellor dito, as iniciativas privadas, e hai que ir pensando que a información como mínimo ten que ser en trilingüe, a que impactamos. Despois a maiores se pode meter francés, portugués, calquera outra cousa, pero como mínimo debería ser trilingüe, galego, castelán e inglés. E hai que facer unha labor importantísima como é a selección de bens patrimoniales a promocionar. Non se pode pretender poñer toda a batería de elementos patrimoniais, de promocionalos, porque corremos o risco de que non destaquen uns de outros. Hai que ir os máis relevantes. Hai 72 iglesias románicas na Ribeira Sacra, pero non podemos poñer as 72, promocionar as 72. Habrá que escoller os bens máis acaecidos para promocionalos. Desde logo, despois a restauración e conservación dos elementos patrimoniales é tamén prioritario, pero, ollo, non só do elemento en sí. Por exemplo, a iglesia que é monumento histórico-artístico, monumento nacional, o Xevic, a de San Paio de Diamondi, unha iglesia que experimentou unha restauración e ten unha conservación bastante aceptable. Pero un vai e mira o entorno e ven as casas, paredes de bloque, ladrillo, tella, PVC, a eso me refiro, non é só o elemento, sino un entorno se estamos falando de monumentos. E hai que pensar nesa promoción, pero para esa promoción hai que ter en conta unha serie de infraestructuras básicas, e xa vou rematando, que son totalmente necesarias. Por exemplo, a ruta xacobea, que pode ser un revulsivo, pero esta ruta xacobea non pode ir arriba se non hai albergues, se o camiño está, como aparece aquí neste caso, entre Pantón e Sabiñao. As iglesias non lle podemos sacar todo o proveito se, vamos a velas, están pechadas. Pois habrá que ter un programa, habrá que ter uns horarios, habrá que ter unha coordinación para que iso sexa realmente efectivo. A Playa da Cova, pois acabará un fracaso ou tendo mala imaxe se ao final non hai aparcamentos que asuman toda esa cantidade de coches que logo despois causan un tremendo follón para poder entrar ou salir da zona. Non se pode pretender excavar os máis de 150 castros que hai na Ribeira Sacra, porque logo hai que mantelos. E o que non podemos expoñernos é que acaben sendo outra vez unha xesteira. Con isto que quero dicir é que se queremos utilizar os elementos patrimoniales como un revulsivo para evitar ou loitar contra o abandono
contra o desleixo do rural, pois hai que facer toda unha serie de tarefas previas que poñerse de acordo con elas. E xa para rematar e dar paso ao resto dos participantes, como o tempo vai cumplido, non quixera deixar pasar ou desaproveitar a ocasión de lanzarlle aquí a Asociación do Folión de Carros o ofrecemento por parte humilde, por parte do Ecomuseo de Arseriz, para contribuir e divulgar a realidade tan importante do Folión de Carros como poñer a súa disposición, se les considerasen pertinente, un lugar adecuado que o reflexábamos ou non reflexábamos aquí nesta foto, de un espacio de palleira que hoxe está ocupado con distintos elementos patrimoniais, etnográficos, relacionados ca malla, que ten uns 110 metros cuadrados e un espacio bastante adecuado, pero bueno, nos gustaría contribuir ou axudar de alguna maneira, se é posible, e aí queda ese ofrecemento, e xa despois desto, pois, dou paso para non alargar isto moito máis. Está claro que necesitamos un técnico. Sí, claro. Sí, vale. Bueno, vou falar dunha introducción da etnografía que estamos facendo. Esta etnografía levámola facendo 3 anos. Para facer unha etnografía do folión é complicado, porque o folión aparece un mes e medio, tens que coller toda a información ese mes e medio, e despois durache varios anos, e despois facer o informe etnográfico. Vou intentar explicar como se traballa desde a antropoloxía, porque a xente sempre pensa a etnografía traballada mellor desde a historia ou traballada desde a filoloxía, e eu son antropólogo, e entón vou explicar en que consiste facer unha etnografía desde a antropoloxía. Pongo aquí unha definición de antropoloxía, pero así simplificando, de a antropoloxía é o estudio do home e o da muller desde as estruturas sociais e culturais, é dicir, analizando as estruturas sociais e culturais das cales nos nutrimos, pois faz o estudio do home, e iso é como se fai desde a antropoloxía. Faise con persoas vivas. É dicir, nosotros cando vamos a un traballo de campo, porque un dos elementos importantes da antropoloxía, que é o ritual de paso de un antropólogo, se non vai traballo de campo, pode ter a licenciatura de antropoloxía, pero é un rito de paso, é que facer unha etnografía. Entón, faise un traballo de campo, buscando estruturas que teñan significado. Cando elixes un objeto de estudio, buscas estruturas que teñan significado. E o truco da etnografía é, máis que buscar respostas, que sí, buscas respostas, é buscar preguntas. O que vas é ir buscando preguntas. Cando vas facendo un traballo etnográfico, vai aparecendo respostas, pero o que máis interesante é que aparecen preguntas que non contabas con elas, e esas preguntas levan outras respostas que levan outras preguntas, e vas facendo unha rede. As ferramentas que tens para facer un traballo de campo é un caderno de campo, un diario de campo, unha grabadora e unha cámara fotográfica, e o etnógrafo considérase como un instrumento da etnografía. O sea, o etnógrafo mismo é un instrumento desde o cal se fai a etnografía desde a antropoloxía. Os primeiros pasos son tens que definir o objeto de estudio. Neste caso era claro definir o folión de Carlos de Chantada. O objeto de estudio é o folión de Carlos de Chantada. E tens que diseñar unha primeira guía de campo, que é unha guía, non vas a ir aí sin nada, senón que vas co teu cuaderno de campo, vas ali a ver o que, con unha mínima guía que che orienta a mirada de unha maneira determinada para empezar. E ten varias fases. Ten unha fase de recollida de información, donde no traballo de campo se fan
observación, que é a observación participante, do menor observa as cousas, e despois entrevistas para confirmar que iso que observa se ajusta, non se ajusta, ou se modifica en esas cousas. Depois hai unha fase de análisis da información que iso vai se facendo tamén porque hai traballo de campo, depois chegas a casa e tens un traballo de mesa. Depois o traballo de mesa diseñas as túas estrategias e volves a facer traballo de campo. E termina a etnografía con unha redacción dun texto etnográfico. Se non hai un texto etnográfico, non hai unha etnografía. Podes facer o que queres, pero se non hai un texto, ten que ir ao final un texto etnográfico. Bien, aquí na zona de Chantada temos, a mí me interesan as etnografías que se poden facer sobre elementos identitarios grupales. Por qué? Porque son os que configuran a identidade en grupo da comarca. Por exemplo, non hai unha etnografía do Río Asma, podes facer unha etnografía deste edificio. Pódese incluso facer unha etnografía de un documento. Claro, eu cando nos explicaban non entendía que como se pode facer, si, todo o que lle pasa a ese documento, todo o que se xunta a ese documento, todo o significado que ten ese documento, podes ir avanzando nel e facendo unha etnografía deso, igual que este edificio. Bien, pois aí, por exemplo, podese facer etnografías das parroquias da comarca ou da Feira do Viño, bueno, teño aquí, pero hai algunhas etnografías que son moi importantes, de temas actuales, pode ser facer etnografía, pero hai etnografías que son importantes porque son sobrevivientes, son survivas. Aquí na zona de Chantada temos o Follón de Carros, o Entorno do Ribeirao e as Fachas de Castelo. Son sobrevivientes, é un legado que nos sobrevive a nosa xeneración, de outras xeneracións. Entón, esas son etnografías que corren por así decir, prisa. Depois tamén, boto falta que se pode facer unha etnografía da Ribeira Sacra. Que elementos ten a Ribeira Sacra que identifican como Ribeira Sacra, que son identitarios da Ribeira Sacra? Pois podes facer iso. Aquí, por exemplo, en Chantada, falando un caso concreto, o casco urbano de Chantada, podes facer unha etnografía, pero claro, temos a parte que a joia da corona, que é a Alameda e o Cantón, e temos a plazuela que tamén se pode facer unha etnografía para ver que é o que non se debe facer, porque non se pode enseñar nada que haxa a plazuela. Claro, a etnografía podese facer con cousas que son positivas ou con cousas que son negativas. Bien. Falando de como se fai etnografía desde o punto de vista da antropoloxía, vamos a entrar no Follón de Carros. O principio que se pensou foi que a pregunta era que move a todo un grupo de persoas a perder o mes de agosto das súas vacacións traballando para o Follón. Cal é o significado desta manifestación cultural tanto para eles como para a comarca, non? E entón, fixe unha primeira guía de campo no 2014 con estos apartados, non? Os agentes implicados, as institucións implicadas, a entrevista ao máximo responsable da asociación, bueno, todo isto que vedes, non? Descripción da cuestión dun carro, o percorrido, o desenlace, tal. Entón, cheguei, por exemplo, de Campelo, daquela, entrevisteino, collín información que me podía deixar. Claro, pero a medida que vas facendo etnografía, vas aparecendo preguntas. E entón, o que sí sei a día de hoxe é que o Follón de Carros mírase de maneiras diferentes. Hai que mira como un desfile de carrozas tradicional, bonito, vistoso, que é bonito, é vistoso. Hai outro que incluso que é moi, sí, ten moito interés patrimonial e tal. Hai outro que o ve como un desfile de carrozas que fai sufrir os animais. Pero hai outra xente que o ve, que somos os de Chantada, casi sempre, porque somos os que conocemos a historia do que se representa aí no Follón, que é un desfile de carros que amosa a identidade colectiva da comarca. Iso é a conclusión a que cheguei eu durante estes 3 anos a tésica que estou traballando, non? Un desfile de carros que amosa a identidade colectiva da comarca. E as fases que sabíamos son a descripción, a formulación de teorías. En 2015 fixemos descripción. En 2016 formulamos teorías sobre isto e agora en 2017 hai a polémica do carro e a plataforma. E veredes como todo ten o seu razón de ser e o seu razón de estudiar. En 2015 identificamos varios elementos, porque hai que mirar que estructura ten. Un dos elementos do Follón de Carros é a estructura física. A física quer decir o que se construye encima do carro. Entón, hai xente que hai moita casa, que hai moito... que hai pouca... Hai elementos que o identifican. Esa estructura física ten unha particularidade, que todo faise sobre plataforma, sobre carro, pero ten un peso sobre as vacas. Veamos a ver que todos os elementos do Follón teñen un equilibrio.
Tú non podes meter moito peso encima das plataformas porque todas as vacas sufren. Tú non podes meter moitos figurantes arriba porque entonces as vacas sufren. Tú tens que manter un equilibrio para que a vaca, porque se vedes no folión, aparte, se vedes a estructura física, a parte de abaixo é un gandeiro, unha vaca e un carro. Eso é o que soporta, eso é o mensaje simbólico que soporta o que é a imaxe que vai encima. Entón, tú respetase moito que a vaca é un elemento importante na cultura galega, que a vaca non sufre. E entón, claro, se tú metes moitos figurantes arriba, ou faz moita estructura física, eso pode chegar a pasar. Que pasa? Moitas veces eso de meter moitos elementos arriba ou de elixir unha plataforma ten que ver con que tes moita xente vinculada a ese carro, tes moitas familias vinculadas e tes incluso, se se prestan moitas cousas, tes incluso que reciprocidade, tes que non podes dicirle a xente que non vai no carro. E entonces, claro, aí mantese un equilibrio entre os maestros carroceiros que dicen, bueno, por unha parte teño que facer algo que sea tal, pero teño que equilibrar para que eso non pese sobre a vaca, e entonces todo un elemento, son elementos en equilibrio. E iso é o traballo que fai os maestros carroceiros e os carroceiros. Bien, outro elemento importante da estructura do que é a imaxe final que se ve no folión é a representación. A representación é tamén estructura, complementa a estructura física. O primeiro ano, denme conta que a representación ten dúas vertientes. Ten unha vertiente ceremonial e ten unha vertiente festiva. E é importante esas dúas vertientes. Por qué? Porque ese equilibrio entre o elemento ceremonial e o elemento festivo. O elemento ceremonial tener unha imaxe do pasado que estaba na mente de alguna persona do pueblo que recorda que eu cando era pequeno recordo que non sei canto, esa imaxe se recolle e se intenta representar e facer real. Bien, pois iso é un elemento ceremonial en canto a poñer en valor esa imaxe que está no pasado, o sea, a poñer